Con Carlos Tresandí, como que non? Ola amigos, amigas, benvidos e benvidas a esta edición prácticamente de Nadal. Xa é un dos días máis preferidos, podes dicir máis preferido? 1000 non, está mal euros. dito. É un dos días preferidos, é un dos meus días preferidos do ano, quero dicir. Dinerito. É que eu traballo na radio, ten 1000 delito isto. euros. Efectivamente, estamos a escasas horas. Sabedes canta xente estará xa facendo cola no Teatro Real? Porque agora faise no Teatro Real. Houve unha época que se facía no Salón de exposición, loterías, de congresos del hierbas. outras Agora, Efectivamente. cantas veces se dirá hoxe o importante é ter salud. É o Día da Saúde. É o Día da Saúde, efectivamente. Aínda non. Mañán. Aínda non. No, O pasado. sea, non. Hoxe, Xa a partir de cando saia gordo. Non, pero Pola tarde, non, pola eu tarde penso sae a tarde da salud. No, a tarde, pero eu penso que o día seguinte, porque claro, todavía estás co rollo que non sei que non sei cuánto e tal, te pregunta que tocouche algo onte tal. Aí estás esperando a pedrada. Claro, pero Que non a pedrea. sabes o que pasa? Que antes sí que era o día seguinte, pero agora como ti podes meter Sí, ahora xa está todo, sí. o número do gordo, o sea, o número que tes nos No móvil, decimos, xa estás comprando no móvil aí. e o- E non botas de menos esa época cando tiñas que coller o periódico o día O seguinte, Faro, buscar, buscar nunha pedrea. a ver Pero si- daquela eran 125.000 pesetas, Sí, sí. 150.000 Bueno, despois foron 150.000 pesetas. pesetas, e ahora son 1000 euros, que parece que... Ai, Os da música hai que recoñecer que se perdeu moito a musicalidade dos nenos, non por culpa dos nenos de San Ildefonso, os meus pobres, que eles que culpa terán. Sí. Pero digo que, claro, que eles non fan o... non, eles dañe, ti canta isto. Claro, a eles dalle a partitura, pero que antes era 125.000 pesetas. Era como unha cousa que tiña un pouco máis de prestancia. Presencia. Cantos anos tes, se pode preguntar? 34. 34, o sea, Según que a policía, 3. Ainda lembra. Cuidado que duvidou, Ainda lembras, Duvidou, non? con sanos, cuidado. Ti lembras o de 125.000 pesetas? Sí, claro. Non, é que ás veces como Eu penso, sei, Ainda pensas en pesetas? 6 euros, 1000 pesetas. Superao, porque outro día non escoitaches o que fixemos hai un mes de 1994 no programa 299 e no programa 296 Dani Lorenzo levounos o 1994, porque como cumplíamos 300 programas, bueno, él tiña moi claro na cabeza, a verdade é que non sabemos ben por que fixemos a sección, pero bueno, o conto foi que nos levou hai 30 anos. E unha das cousas que fixemos foi coller, el colleu un xornal, un Faro de Vigo, empezou a ver as páxinas e colleu un anuncio destes do Alcampo, dos multiprecios do Alcampo, non sei que, como os 25 días. Os 25 días do Alcampo. Que por certo agora que saibades que hai unha publicidade de Alcampo que está feita por IA. Por IA. Que sale Manolo Escobar cantando. Ai, Eso o fai a IA. E que lle parece a Manolo Escobar? non é no. verdade que No. sae Manolo Escobar. Ai, no, claro. Pero podría ser algún tema que él grabara daquela España tal- huele a pueblo. Bueno, Por exemplo. pero é IA. É todo O mentira. sea, a cousa da tal. Me voy al campo, me voy, Sí, sí, pero me sí, voy al esa. campo, me voy, Esa historia que está facendo agora, no, a ver, cal é o vacío legal para que non reclamen un pouco os Os heredeiros. dereitos Pero pero claro, pero pola imaxe, non? Dereitos, bueno, habería que ver. é que a imaxe o dereitos de voz ou de que? Claro. Conservan sus dereitos unha vez morto. Pero sí, de voz. Sí, os dereitos conservanse durante No, uns cuidado, anos. cuidado, estamos pero de falando de dereitos de voz. Claro. Pero en ningún momento no anuncio din No, claro que non. Claro. Llegarían a un Ese é o acuerdo, truqui. chegarían a un Claro que acuerdo. non, pero bueno, evidentemente ti escoitas e ta. Bueno, ti flipas, que agora sabedes que YouTube dende hai unhas semanas, non a todo o mundo, pero dentro de pouco implementarán a todos aqueles que teñen unha calde, ofrece xa directamente a traducción simultánea Ai, sí, sí. a diferentes idiomas Sí. coa túa voz. Eu flipei porque Sí, sí. eu traballei nun podcast este verano de un rollo médico, Dou fe, non? dou E tal. Os tipos foron quen de coller unha inteligencia artificial traducir automáticamente todo o que dicían en perfecto castelán Sí, sí. o inglés, e mesmo o señor movía os beizos ou a señora movía os beizos porque a inteligencia artificial Sí, se cho fai todo. fai todo Sí, iso. sí, sí, sí. É un pouco terrible todo, Sí. Aí ya nos vai a comer, Dicen que hai canales de YouTube que funcionan solos, automáticos. Que non hai nadie, ni nada.
Daña ali a un botón. Que son os pais, o mellor, claro. Veñendo que- máis botón alá. genera cousas. Que desastre. genera. Bueno, agora é que agora podese facer. O sea, sí, sí. coa tecnoloxía que temos, eu estou un pouco triste, pero veo que hai. É que agora ves a xente No. pola calle Agarda. e xa non sabes se a que biches no móvil ou non. 1000 calles llevan hacia ti. Agarda, queres Agarda. dicir Non. que Mama. poderíamos non gravar o resto dos programas que quedan para rematar Claro. a temporada? Pois mira, que quedan ademais 20 en estes intres quedan, espera que vou facer as E unha contas. inteligencia artificial podería dicir as bobadas que digo eu? Non, porque é inteligente. No, eso no es Non Incluso, artificial. Aí caíches con toda, no, aí non é. Lástima. No, aí non é. Quedan problema. 25 programas aínda para. Eu estou desexando que me sustitua unha inteligencia artificial. Pero para que? Pero non pode, non chegaría. Chegará o día, Chegará o día. En que sí, nos... sí, sí. Sabes o malo Por que favor, faime un monólogo con pensamento Claro, pero ou coa sabes o que forma de pasa? Que a falar inteligencia de... artificial por sí soa non funcionará nunca porque Asústote, No, no, xa chegou o necesita día. datos. Xa chegou o Ten día. que funcionar cuns datos. Eses datos É como quen nos dá? cortocircuito. claro. Está aquí se levase moi lento eso dos dereitos, eso os dereitos de Os dereitos. E os torcidos. Non, eu co osteoporose xa coa idade empezo os dereitos xa non estou de todo. Iso é unha cousa, é unha mala idade. Ti e máis eu xa temos unha idade de limón e non andamos dereitos, nunca andivemos, nunca. No. En fin, bueno, imos centrarnos. De que estaba falando? Non Del sei. campo, Lotería. De iso de la lotería. Lotería. A lotería, sí. Que se pensas en pesetas, que isto que ia a falar, que tes que escoitar ese programa, porque entón empezas a chorar. Porque vimos Home. os prezos No. de Do multiprecio e tal, 1994 sí. flipas. Vamos, en fin. Por certo, o que sí que teño que lembrar é que a vindeira semana, a estas mesmas horas, a vindeira semana, estaremos escoitando a segunda parte do especial de fin de ano que fixemos o ano pasado con Sumus Lac e as Izquierdo Sisters en la lutería. Pero iso non quere dicir que La lutería non é hoxe. la lutería é... Mama. Atención de Dani. Pini volve a estar con nós no vindeiro programa, por certo, un saúdo para él, que será o día 31 de decembro ás 8 da tarde ata as 12, que será o vindeiro programa que Será un fagamos, campanazo. Que resaca. que fagamos Oh. ali, bueno, xa estamos, Bolongo. imos ter moitas cousas, imos ter unha banda en directo, Un campanazo. imos ter música de blues en directo, bueno, unha cousa flipar as Izquierdo Sisters, Claro. que veñen de novo, Graciela Carlos que está convidada para sabes o que podemos facer? Por que non lle damos unha sorpresa Veña. as Izquierdo Sisters? Veña. Porque elas non te esperan ali. chámase Peña. Facemos un Pero podo vir disfrazada en riba. Buah, flipa. Oh, Iso sería guai. Eh. Facemos, pero entón temos que coller unha documentación gráfica de como te disfrazas, Vale. que non te recoñezan, pois isto queda xa dito. Vale, sí, sí. O día 31 de decembro que non escoiten. Claro, Que non total, escoitedes como no. izquierdo, que non sabedes que estamos argallando isto. Pois iso mola moito. Veña, pois Graciela Carlos in disguise para darlle unha sorpresa. E teñen que adivinar quen son. Entonces Oh, teño que ir de mamá. personaxe en plan Buah, estame gustando moitísimo isto. modificando o corpo. Cuidado, Entón teñen que adiviñar quen son. Podo modificar a voz para... Bueno, incluso podes non falar. Vale. Porque sabes que falar ás veces pode dar pistas, pero E problemas, a mí No, non moitos problemas. Sí, bueno, a ti sí. A mí moitas veces. A ti Veña. sí. Pero pois Podo ir de algo navideño e que se me cubra moi ben toda a cara. que pareces Pero, a unha ver, convidada máis do público. Estades dando demasiadas pistas. No, bueno, pero elas non van a saber. Bueno. Bueno, sí. Ai, eu- Non, que vai. Non escoitedes. Non escoitedes izquierdo. Bueno, nos imos argallalo. Veña. Non se van a enterar. Imos tentar facer que sempre ademais veñen facer impro. Pero estaría guai que viñesen e que tentasen recoñecer a quen se agocha de baixo do disfraz que leve O Graciela mudo. Carlos. Oh, O mudo. qué bonito. Bueno, pois isto estamos xa argallando, estamos facendo radio en directo, amigos, estamos xa adiantando contidos do vindeiro 31 de decembro, lembramos de 8 a 10, aquí para despedir o ano na Radio Galega. E dito isto, temos moita prancha, polo tanto, hai que pasar o ferro dentro duns minutos, pon a sintonía, Limón, veña.
Como andamios, como que non estamos no 304º episodio do Como que non 304. Por certo, a semana pasada non fixemos etiquetado random, que se nos foi a pinza, pero imos aproveitar antes de xa entrar en materia co Mundo Paquitov, imos propoñer un novo etiquetado random. Temos a xente no público hoxe tamén. Alguén quere... Hai algún coñecido, algún famoso que queirades propoñer? Porque alguén quixo... Podedes falar así, que non se vos ven as caras. Se queredes propoñer un famoso que etiquetemos esta semana para ver se nos contesta, podedes falar agora. Bueno, pregunto volo despois, que despois esquéceseme. No, xa o ten. Xa o ten? Quen queredes? Quen dixo? El shock. El Xocas. El Xocas ten Instagram? Sí, claro. Sí, non? Bueno, que sei. Que Romero se que non foi. tengo xocas. Romero. El Xocas, vale, pois... Tengo unha casa... Bueno, pois entón imos etiquetar el Xocas gratuitamente durante toda a semana, o que vayamos colgando a semana, xa veremos que ocorre. En fin, pois nada, el Xocas no etiquetado random esta semana. É galego. Claro, por iso digo que bueno, que el Xocas se nos ves te queres É un facer bo disparo, Claro, é un bo disparo ese, fixeron ben. Bueno, el Xocas en todas as publicacións que fagamos esta semana, el Xocas estará etiquetado e a ver que ocorre, non sabemos. E agora sí, amigos e amigas, imos comezar o noso programa. Sabedes que neste programa temos un mundo moi grande, non? Temos a moita xente tamén que nos acompaña, por suposto, Óscar Limón, dixemos nos controis técnicos, Pablo Sangiao, Alberto Cuña, un saúdo para Fran Rodríguez, que creo que a vindeira semana non, ou seja, o día 31, o vindeiro programa estará connosco en Lagulet, pero neste programa temos un mundo moi amplo, un mundo onde cabe de todo. Cabe ata o seu propio protagonista. Falamos do Mundo Paquitov. Dani. Xa estamos co running gag, Dani está gordo. No, perdón. É unha broma de fai unhas cantas Dani Lorenzo, non é certo, non, eso é que vos vedes todo dun xeito lamentable. No, insistiches moito, fíxate ese grande o mundo que cabe Dani Paquitov. No, pero ti Pero se ti unhas estás temporadas vendo- para aquí Estamos- eres metrosexual. Xa vai caer o gordo, xa levamos moitos chistes neste programa. Mira, perdón. Ti estás feito un pincel. Cantos A ver, Agora vaya- un pouco usado Para tamén. xente que poda ver o tema, vaya camiseta que levas, tío. Eso é Por favor, impresionante, impresionante. podes amosar a esa... Increíble, tío, é increíble. Oh, Jesus verde. Yeah. Bueno, hoxe non, Oh, pero mama. dentro de nada. Claro, pero celebrámoslo en 2 días. cedo. En fin, bueno, en Mundo Paquitov digo que Que é moi grande, non? Cantos kilos perdiches? Non, isto é verdade, porque ti adelgazaches moitísimo de que comezaches este periplo do como que non ata agora. Entre o ano pasado perdín 23 kilos. Ole. No, 23 se fai kilos. maratóns, todo está como Agora colgado. xa eso, corro medias maratóns e cousas Estás así. colgado. Estás nese pa... Estou nese intervital. Pobres. Cuidado que se empieza por aí e logo. Hai xente que empeza a correr así aos 40. Oh, non oh. sei. Sí, esen E logo non para. Esen premios de metálicos ni nada, Sí, quero sí, dicir. así, porque sí. Bueno, en fin. No, a min esta xente que di non é que me divirte moito correr. Bueno, A mí eu a min corrín- ir en coche. Eu corrín unha época para facer nesta casa que fixemos a Gladiator Race, as primeiras que se fixeron. Que me acordo que me chamou María José Rodríguez e díxome, mira, van facer unha cousa aí, temos que facer un equipo e tal, pero que non é para animar e tal. Cos ointes, bueno, xa vemos, hai que reclutar a ointes, non sabíamos o que era. E de súpeto enterome de que hai que correr 9 kilómetros con obstáculos, me dixe, pero isto é que, bueno, pero xa que estamos. En fin, fixémola, 3 veces. E de feito empecé a correr, de feito fixémola eu e Pini, que hoxe non está aquí, pero fixo a Gladiator Race. Aí onde sacaches ese corpo apolíneo. Apolinio, sí, Apolonio. Foi un pouco. Empecé a correr todos os días íamos facer, veña, 1 kilómetro agora, outro, agora 3, agora 5 tal. E todo o mundo dicía, isto en canto empeces a correr, isto engánchate. E aínda estou agardando, porque en canto rematou dixen, Mira. perfecto.
Mellor en coche, como con Sanjeao. Cuidado, a todos los runners que están escoitando, felicidades, pola vosa... Sí, claro. Hai que correr. Pola vosa afición. Ran Rudolf. En fin. Bueno, pois de que imos falar hoxe? Pois hoxe que é o día da lotaría, o día que a xente pode volverse millonaria, vou falar da persoa máis avara da historia. Buah, que me estás contando? De quen se trata? Por favor, a persoa máis avara, o Será señor Gili- Scrooge. Tío Gilito. O tío Gilito. Hetty Green. Como? Hetty Green. É unha señora? É unha señora. Getty. Pero Hetty Green. esto es real todo, Tenía ¿no? Getty, É real, Todo, Vale. todo, Tiña Getty. tiña varias, tiña moita gente. Todo o que conta Dani Paquitov nos seus mundos Paquitov, Dani Lorenzo neste caso, Eso. é real. É real. Outra cousa é que ás Ainda que veces poidera parecer falso, sempre é real. a realidade ás veces supera a ficción. Sí. Por moito. Pois Hetty Green era a filla de Edward Moore Robinson. E cando Edward Moore Robinson morre... Era náufrago. Sí, exacto. Morre en 1865, deixou a súa filla Hetty 5 millóns de dólares. Que é o equivalente a en torno a 80 millóns de dólares da actualidade. 80 millóns para unha cea dache. En pesetas, bueno, bien. En pesetas xa falla os cálculos Graciela. Pairo Que malo. saque la pensa en pesetas. Pairo Burger King xa che dá. Sí. En menos Pa do Happy Meal. de 2 décadas multiplicou a súa fortuna por 5. 26 millóns de dólares en 1884. Correcto. Era a muller máis rica do mundo. Hetty Hetty Green. Hetty Green. que podía ser Hetty Grid en inglés, pero non, habería bromas. Exacto. A súa estrategia inversora: compro cando as cousas están a caer e ninguén as quere. Mantéñoas ata que suban de precio e a xente tiña ganas de comprar. Pero que cousas que mercaba? Accións, empresas, herdou do seu pai un emporio ballenero. De baleas. Sí, O sea, o vai pai... todo acorde co meu de hoxe. Pero, No, a ver, non te perxudiques. O Pero- sea, o seu pai... claro, era- perseguíame pola rúa hai 2 anos o seu pai dicindo "Arr". Por ali resopla. Por ali resopla. Señor, deixe o arpón. Estaba él e detrás Claro. Berto Romero, claro. Sí. Era o cap- Tumbábame na area na praia e tirábame cubos de auga. Que non morra. Era o capitán acá e os outros. Estaba aí. Que non morra, que volva. Que non quede varada. Ben. Ademais do seu... Vale. do Aí va. seu... Que o pai cazaba baleas, vamos. Sí, vale, sí. vale. Ela invertiu, por exemplo, no negocio do ferrocarril. Falabas de 1865, O sea, que estaba 1884. puxante ese negocio. O final da conquista do oeste, a construcción hacia o Estaban oeste. facendo vías de ferrocarril en Estados Unidos como tolos. Exacto. Sí, porque exacto. se fose hoxe en día co do AVE iba Non, chunga. foi cando empezou o de Cerdedo, tampouco. Claro, por eso digo que ao final Claro. Pero- De que viña dende Texas a Cerdedo. Claro. É complicado todo. Claro, vai Cerdedo. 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 Ben. Autostop para os de Castelán. Claro. Pero Hitchhiker. a súa máxima real era forrar o máximo posible. Forrarse, Una sí. austeridade case enfermiza. Aforrarse e Aforrando, aforrar. Claro. Exacto. A Naceron xente que ten pasta, ten Sempre. pasta porque non gasta. No, digo cheo, Iso é verdade. E A ver se do puño. canto máis máis pasta, Menos- máis apretados, como digo. Claro. Cofradía de Virxen do Puño. que Correcto. En todo caso, cando naceron os seus 2 fillos, Edward e Harriet, Hattie alugou... Harriet era muller, Edward home, non? Exacto, Vale. sí, ou viceversa. Hetty alugou un apartamento de 5 dormitorios por $23 o mes. Lembro que a súa fortuna era de 26 millóns de dólares. $23 o mes. $23 ao mes. Xa me parece moito, En pouco tempo... Buah, Getty... Que de Hetty, vamos, doíanlle os aqueles de 23. idealista estaban ao carallo de Hetty. No, pero a mí gustaríame saber quen foi o contra quen casou, sabes? Contra quen casou, porque claro, o tema que o home Bueno, en fin. O home existe.
Sí, existiu. Existiu, xa agora, Hai home, tempo xa que existiu. xa... Con lo que sexa Geti creo que xa morreu. Sí. O igual, non? 23 dólares ao mes. 23 dólares. Pero en pouco tempo deuse conta de que estaba a gastar demasiado. O que fixo é alugar ese apartamento e ir a vivir ás pensións motéis máis baratos de Manhattan. Con 26 millóns de pasta. Con de 26 dólares millóns. nos petos. E alugando o seu piso para pagar a súa vez Unha visionaria, Airbnb. Total. Aí ya... O seu obxectivo era non gastar en vivenda e ademais aforrar impostos, porque ao non ter unha residencia específica podía forrar moito en... Sí, en impostos, claro, non tiña que pagar a facenda. Exacto. Nunca contratou empregadas. Nunca. Pois sorpréndeme. Ela mesma fixo as compras no mercado e buscaba as ofertas máis baratas. Pois xa había o dos 25 días del campo, era gente todo o tempo buscando ali. To Claro. go, to go. Bueno, hai xente que Tamén. colecciona selos, ela coleccionaba billetes. Claro. Exacto. Mercaba as galletas rotas, ou seja, que hoxe co surtido que temos en riba da mesa imposible. O surtido bo, aguanta 3 semanas. Imposible. Pero, E devolvía sempre as caixas de fruta para ahorrar os 5 céntimos correspondentes. Ai, mira, iso volve, que por- outro día estaba coa miña muller e dixenlle, agora volve, este ano que ven, hai unha normativa europeo que volvemos a non te devolverán 25 pesetas cando devolvas o casco. Ai, carai. Pero sí, que volve, que resulta que o contedor amarelo, isto é un servizo público que digo, un anuncio de servicio público que lín outro día, que non funcionou, non lles vai ben. Entón agora deciden que é mellor reciclar a botella como antes. É dicir, ti se Devolvela venden no- unha botella de cristal, ti devolves a botella, eles cobranche Os un cascos plus. de toda a vida. Devolves o devolveche o que custa o Eu casco. recordo mandarme a familia que tiñamos un ultramarinos aí na esquiña da casa, que era Monteverde, ali no entre Rúa Brasil e México en Vigo, ir ali, levalle os cascos e que te den a volta. E que che den a volta, claro, claro, que así. Resulta que o Era futuro era o ma- pasado. Sí, bueno, e cada vez máis. Que era Mira as plataformas que acaban de descubrir como que é a tele. A tele con Publi. Eran aquelas famosas botellas de Marqués de Coes, Sí, señoría de Sabín, sabes que era... correcto. Despois xa chegou o Que xa Tetrabric. tiñan tapón de plástico, que era un taponciño así de plástico que tal, cuidado, Durante toda a súa Perdón, vida, perdón, está habituado. grande parte dos anos da súa vida só tiña un vestido negro que usaba todos os días e remendaba ela mesma en innumerables ocasións. E no momento de lavalo só lavaba a parte baixa que era que estaba en contacto co chan, porque así non desgastaba o vestido e aforraba deterxente. Dille que de parte de Sanjiao que non bote desodorante sen ducharse, que é peor. Iso é, pero se non gastaba en lavar o vestido que iba Pero a a min- botar desodorante. Pero a mí estaba dando medo cando dixo a parte de abaixo que estaba en contacto con... No, cochan. Chan. Cochi, Pero- chi, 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 Chichi. Pero o seu maior inimigo, a quen consideraba pequenos ladróns, era aos doctores, aos médicos. Os médicos. Raza falsa. O seu fillo Edward sufriu unha ferida no xeonllo. Green levouno a un hospital público de Nueva York, ou sexa, para a xente máis necesitada, e o médico identificou a lesión e quiso cobrar unha taxa. Por alguna razón, a muller máis rica do mundo saiu do carto enfadada. Porque no... Como ia gastar cartos Que tipo, nun rasguño do seu fillo? Home, por Deus. Decidiu facerse pasar por enfermeira e a conta das precarias condicións hixénicas nas que vivía no hostal correspondente Pero que señora esta. e a súa resistencia a Claro. levalo a un especialista complicaron a ferida e morreu. pasaron 2 anos con eno sufrindo ata que Green decidiu pagar un Matalo. médico. Ah, no, Matalo ou cortarlle a Como os- perna, sabes? Como os cabalos. E vendela. Ou cortarlle a perna directamente. Hai que amputar. Que o sacrifiquen, non? Unha Pero cousa así. era demasiado tarde, a lesión infectouse, a perna gangrenouse e tivo que amputar. ¿Ves?
Anos despois non aprendeu a lección e ao final da súa vida recentaronlle unha cirurxía de hernia. O tratamento costaba $150. Ela tiña Ela tiña 26 millóns de dólares. metidos no banco, imagínate, xa revalorizaría iso. O doutor Henry S. Pascal en 1915 díxolle que tiña que facerlle esta intervención e a muller daquel entonces 80 anos bateu os pés no chan Como sacristán. Concha como Concha Cuetos estaba e gritou: sodes todos iguais, ladróns. Aforrou na operación, pero tivo que mercar unha silla de rodas. Bueno, oye, unha cadeira de rodas de rodas. Segunda man. De segundo. que a mercou en Claro. Acolleu nun Mercado contenedor. Libre. Mercado Libre. Sí. Non. Ollo, era tal o seu aspecto físico que en moitas condicións a muller máis rica do mundo, os viandantes dabanlle esmorgas. Aínda por riba. Oh, que Claro. ben. E ela non nos sacaba a súa confusión e quedaba cos cartos que lle daba xente Mira. pola rúa. Para outra No, no, operación, no. para outra operación do neno, por si acaso. Xa vou Para, aforrando. para outra perna, sabes? Ela defendía que non era vara, sinxelamente era cuáquera. Como os cuáquera, sí. que como cuáquera tiña un estilo de vida sinxelo, que a súa religión pois consideraba que esa era a forma austera de vivir. Dicía: a xente escribe a miña vida en Wall Street e supoño que non lles importa saber un carallo da verdadeira Hetty Green. Soy sinceira, por eso me retratan como se non teño corazón. Fago as cousas como quero. Tamén era verdade que era unha muller nun mundo de homes. No século XIX, primeiros do século XX, primeiros anos do século XX. Mais aló de que estas historias son reais, era de comprender a certa tirria ou certa propensión á crítica que sempre tiveron as mulleres de poder naquel entón en mundos masculinizados. Bueno, pero iso non quere dicir que era un pouco da verse do puño. Sí, Algo faleceu con 81 anos, apopléxica, necesitaba axuda para manterse, e o seu fillo Edward contratou enfermeiras. Cunha simple condición: tiñan que vestir de civil porque a bella non toleraría tantos gastos para si mesma. Como xente que ia axudar porque sí, non? E, para rematar a austeridade extrema, acompañouna ata o último intre da súa vida. Morreu dun ataque tras unha forte discusión coa súa criada. O custo do leite no mercado parecíalle inaceptablemente caro. Un fuerte aplauso para Dani Lorenzo, por favor. Sabes que Hetty Green quiso comprar unha casa en Belmed, Ah, sí, as caras. pero saía yo cara. En fin, moitas grazas, Dani. Temos unha cousa moi especial na Dimensión Sangiao de hoxe, pero antes de que chegue a Dimensión Sangiao temos a Graciela Carlos. Temos unha pregunta para ti, porque sabes que temos un consultorio no que fan preguntas, un pouco curioso todo, pero é o que hai. Temos o CCCP de Pepe Capelán, o consultorio con Capelán Pregunta, que hoxe ademais está especialmente, creo que hoxe non está nin na casa. Está, sí, saiu, está a lo loco, todo veña. Pero sae. Sí, saiu. Mira, que saiu. Hola, que tal amigos e amigas do Como que non? Son Pepe Capelán, non? Aquí estou gozando destes días maravillosos de, bueno, un día, non? Aquí vos traigo a miña sección, esta sección tan aclamada e que me acaban de confirmar que mesmo pode ser finalista aos premios Mestre Mateo, non, do 2025. Así que estou moi contento de traervos esta nova entrega de CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta. A miña pregunta de hoxe para a convidada, como non podía ser de outra maneira, para Graciela Carlos. Eu xa sei que tires unha grandísima actriz, pero ademais eres unha grandísima cantante, que, bueno, pues eso tamén é... Perdón, é que estou aquí en obras no meu chalé de 4.000 metros cadrados. Por favor, parad un pouquiño esa rebarbadora.
Ben, pois a miña pregunta é, como estamos na data na que estamos, non me tocou a lotaría, pero que tampouco preciso, sabes? Porque, bueno, teño aquí cartos como a terra. Pero sí que me faría ilusión que cantasen o número que eu xogo no Gordo. Entón, como cantarías ti o número 10.578, que é o número que eu xogo todos os anos pola lotería do Nadal, e a min faría moitísima ilusión que cantases o número con eses 4 millóns de euros que, bueno, para min é, pues, como comprenderedes, non? Calderilla. Pois nada, aí vai a miña pregunta. Moitas grazas. Veña, grazas, Pepe. 10.578. Bueno, Pepe, que non lle tocou a lotería, obviamente, porque aínda non foi o sorteo. Por iso non lle tocou. Pero vease unha palmeira, este está no trópico, xa. Este Está está en rollo... está na mansión que Miami. está facendo. Miami. Mínimo Miami, Está facendo Miami Vice. unha mansión en Hyannis Capelán, por Miami. Massachusetts. Estaba falándonos directamente dende ali. Bueno, pediuche unha cousa, que supoño que quere ter sorte, quere que lle dea sorte, e quere cantar o número 10.578. Hai que dar 4 millóns de euros. Eu se queres ti canto o número, eu vou facer os 4 millóns de euros. Vale, pero temos que primer, meterlle emoción, hai que meter, sí, Eso sí. E que despois queres empezar en bucle. Claro, eu 10.578. Entón, hai que facer o momento en que o neno ou nena de San Ildefonso pon a man nos aramios e di quieto. Porque ese momento no que lee a bola e di, caramba, que temos aquí hai chicha. E cantamos unha vez máis, trasladámonos ata a presidencia, amosamos ya, a presidencia vai ser o mesmo Limón, que é o único que está sentado fronte a nos, Vale. e amosaremoslle o número, a bola, e será o 10.578, vale? 10.500, pois isto vai por ti, Pepe. Veña. Pois nada, eu ti cantas o número. Claro, estamos, mira, que estamos nunha cova. Dale. 10.578. 4 millóns de euros. 10.578. 4 millóns de euros. 10.578. Pepe, pa ti. Están aproximándose os nenos de San Ildefonso á mesa presidencial. Están a todos, está Óscar Limón. A ver, neno, a ver. dicindo- A xente está toda emocionada porque xa Están saiu o gordo. confirmando. É correcto. Temos que o As premio... bolas polo chan, todas as bolas polo chan. Efectivamente, correcto, aí están todos os xornalistas. podedes decilo de novo. Que en Galicia, din por aí. E aí están, sí, moi repartido todo en Alcantarilla, Murcia, en Baños de Molgas, en Vigo, tamén en Hyannis por na Cañiza, Massachusetts, nunha mansión de 4.000 millóns de euros. E o señor de Vincios está dormindo tamén. De Pepe Capelán. E xa están os rapaces, atención porque van cantar de novo o gordo os rapaces. Aí están, escoitámolos. 10.400, no, 10.578. 4 millóns de euros. 10.578. 4 millóns de euros. 10.578. 4 millóns de euros. Un aplauso rápido. Creo que o señor de Vincios chamou agora, Sí, sabes? señor, está despertando todo. Porque non tiña encendida a radio, No, escoitoino igual. Está o señor de Vicios con 10.578 pensando que lle tocou. Dicindo, ostras, canto por aí. Eu Canto, soñei que canto durmigoxe. Como? Como tan cedo isto? Bueno, pois nada, imos falar tamén de como quedan poucas horas para o sorteo. De feito, quedan moi pouquiñas, aproximadamente ás 8 da mañá, creo que ás 9 da mañá Ás 9 comeza oficialmente, ou seja, que quedan algo menos de 8 horas e media para que sexa o comezo dese sorteo de Nadal. É unha cousa que tento facer todos os anos que podo, que é velo. Logo non podo velo enteiro porque teño cousas que facer, pero é unha das tradicións que eu puñame unha bata que teña de Hugh Hefner. Teño unha bata de Hugh Hefner que utilizo para o día do sorteo de Nadal e vexo todo. Pero levas algo debaixo? Interésate tanto. Sí, Non vayamos por aí. Non procedes A ver, esa a pregunta non referencia a procede. Hugh Hefner
É clara. Claro, somos sí. xornalistas, somos notarios de actualidade. Sí, levo. Vale, perfecto. Levo uns cartóns. Gracias a Dios. Calcetins. Sí, calcetín sempre, porque vai frío. Queda moi ben, a bata sen nada por debaixo calcetíns, Que Mentres por leves certo- cartón, se non vayas acartonado, Supererótico. esta cousa. Que por certo xa estamos agora tamén un día especial hoxe porque empezan a crecer os días. Dentro de pouco poderemos dicir como se notan os días xa, Sí, porque verdad. empezan a crecer. Mira agora como xa eran non- fai un mes e mira Mira agora ti que... agora, mira como se nota xa. crecen, Bueno, imos, a ver, Cando unha as cosa, tantas están grandes xa. unha cosa, perdadme. Estamos falando de Hugh Hefner, de Batín, se levas algo por debaixo, xa estamos falando de crecer cousas. Bueno, da igual, non entremos Bueno, niso. xa, que no, mente máis... que verdade. Que mente máis perversa. Ollo, No, pero que verdade. Ollo que o que imos vivir a continuación pode ser Ou non. ou non. Claro. non poñas o carro diante Non, dos bois. díxame que me cubra. Pero un momentillo, non, pode ser, podemos estar a piques de vivir un momento histórico radiofónico a menos de 9 horas de que comece o sorteo extraordinario Pero, da Lotería de que vai Nadal. facer Ou como- non, Pero tamén no, te digo. Vas No. a adivinar o número como Anthony Blake? ou algo? Bueno, non vou adiantar nada. Imos entrar na dimensión Sangiao. Estás entrando na dimensión Sangiao. Pablo Sangiao, Vou a coller o utensilio que comprei hoxe pola mañá. Que Hola, Carlos Tesandi, que tal como estás? Moi Pois ben, e moi ti que ben. tal estás? Eu estou moi ilusionado coa sección de hoxe porque Estás eu... maior, eh? Sí, iso tamén. Emociono-mo por todo, choro coas películas. Bueno, Agora sempre choras chorei. sempre. Tes Batín de Hugh Hefner, tes Batín de Hugh Agora Hefner, estás ve un maior. caracol cruzando a estrada e chora. Non hai que... Bueno, de todos os xeitos, estou moi emocionado porque eu habitualmente non pido aos colaboradores que me conten nada, pero isto que vai pasar agora xurdiu sen querer nunha conversa hai uns días. Sí, sí. Claro, Pablo Sangiao fai cousas que son moi especiais, fai cousas que xa dicía Sí. Rajoy. Como os catalanes, non? Me gustan É catalán. ustedes porque hacen pago cousas cosas. moi especiais, sí. Me gusta usted porque hace cosas. Entón, estábamos falando un día e dixemos, date de conta que imos ter programa horas antes do gordo da Lotería de Nadal. Entón, E a min ocurreuse... No, ocurreuse a ti. Eu dixenlle, pois mira, estaría guai facer un rollo con... imos explicar o que é isto. Facer un rollo con radiestesia e intentar acertar o número no que acaba a Lotería de Navidad. O que De Nadal. No que remata. a No lo- que remata. remata a Lotería Imos de tentar Nadal. adiviñar a terminación do número da Lotería de Nadal que vai sair, pois, daqui 12 horas, porque a unha máis menos a Lotería de Nadal máis menos remata a unha, que como que non remata máis menos a esa hora. Entón imos ver se somos quen de adiviñar nesta dimensión Sangiao o número que remata esa Isto é algo terminación. determinante, ¿no? É determinante. E para isto Terminante. imos utilizar un método que según a ciencia ten a mesma fiabilidade que o azar. Ah, moi ben, perfecto. Pois eu compro. Oh. Bueno, Pois xa tampouco está, maravilloso. pois xa está. Fantástico. Bueno, eu teño que dicir que unha vez tive un accidente de coche e leváronme a un hospital desos que tiñan que facer rehabilitación e facían unha cousa que era magnetoterapia que tampouco entendía a ciencia e se vendía nos hospitais. Entón, o mellor funciona. Home, Magneto. Había un grupo que se chamaba Magneto que cantaba que de vuela, vuela, no te hace falta equipo. O peor é que te acordas de Magneto. Era un grupo E inimigo. dos X-Men tamén. Era efectivamente. Bueno, pois a radiestesia en Echale, realidade xurde en din que ou en China ou en Egipto e son basicamente as persoas que utilizan un utensilio normalmente isto se facía con unha vara de avellano ou con unhas varillas ou no seu caso con un péndulo que foi o que fun a comprar eu hoxe a ver, mañán. o da vara ese da árbore e tal,
Iso, os zahoríes... Pois aí está. Está... Iso, En realidade, iso sí que buscaban... En realidade un radiestesista, os radiestesistas empezaron a chamarse así, me parece que a principios do século, que foi cando porque antes De que século? De o século XX, perdón, Do 20, do anterior. do 20. Radiestesista era Luis del porque Olmo, era antes radiestesista, o ¿no? nome que se utilizaba era rabdomante. Claro. Pero nun congreso de radiestesista dixeron, pois rabdomante suena un pouco Suena turbio. como non, mellor radiestesista si lle damos un halo un pouquiño máis científico, non? A importancia do Despois, pero é curioso que despois isto é en realidade un radiestesista é o que nós coñecemos como un zahorí. Claro, os zahoríes atopaban. O sea, iso será a ciencia dirá o que queira. Os zahoríes coa vara aquela da árbore atopaban auga. Bueno, se buscas artigos por aí de zahoríes, en realidade din que tampouco acertan tanto, Bueno, de que se nos ponemos no peor. Fíxate que comentaba con Dani fai un rato que eu estiven vendo algún vídeo de zahoríes e encontreime dun empresario destos que ten hectáreas de terreos acres que contrataba a un zahorí para encontrar as vetas de auga para todo isto, non? El dicía que un zahorí lle cobraba 200 euros e que un estudio que me parece que se chama xeoeléctrico vale 4.000 e pico e ten a mesma fiabilidade. Bueno, pues mellor o zahorí. Mellor 200. Pues mellor o zahorí. Sabes que Uri Geller, o famoso aquel... Sí, pues tal cual. Uri Geller facía este tipo de historias, pero para campos de petróleo e historias por lo porque estilo. O que pasa é que o mellor poñer a Uri Geller como exemplo tamén un pouco pero por eso digo, eu deixo de decir, pero de feito nun primeiro momento se utilizábanse para encontrar o auga ou petróleo. Sí. Ou tesoros. Eles defenden que os metais, o petróleo, a auga emiten uns impulsos eléctricos que cando ti vas andando polo terreo que está en riba fan que esas varillas que utilizan ou esa vara de avellano se poña perpendicular á terra e marca onde está a veta de auga. Entón empezan a moverse para ver hacia onde corre a auga e onde teñen que buscar. Despois isto xa evoluciona os detractores científicos din que isto chamase, me parece que idea motor ou é unha idea motor, chamalle, que ti estás vendo o terreo e inconscientemente sabes determinadas cousas ou sabes que determinada planta crece nun sitio e inconscientemente xa detectas a auga porque tes información a maiores do terreo que en realidade está aí no disco duro. Ese tipo de cousa perpendicular. Non, é outra cousa. Como estás, Albert? No, pero iso é él, non? Hugh Hefner. Eu vexo unha cousa tal se poden perpendicular, pois eso. Despois como todas estas cousas mellora. A cousa mellora, entón empezase a utilizar o péndulo xa non para buscar auga ou petróleo, senón que a nivel espiritual créese que con un péndulo podes contactar con guías espirituais mortos, con seres de luz ou eu que sei. Vale. Entonces contestan a través do péndulo. Entonces eu dixen, a ver, que isto imos eu non son radiestesista, pero bueno, pero te lees un par de artigos e tal, e máis ou menos para estar. Eu teño dúas revistas año cero. Está aficionado. A teoría dúas revistas año cero que ti pillas, eu comprei hoxe en Gandal, nunha librería que hai na calle Pracer en Vigo, que leva Jorge, que leva moitísimos anos, ademais. Jaspe ollo de dragón, que é unha pedra, porque din que todas as pedras teñen como unha enerxía, que é unha pedra que fomenta a valentía, ou a ubicuidade, o coñecemento, e dixen, pois este, en realidad me gustou porque era verde. Vale, moi ben. Pero bueno, a cada un elixe os péndulos como lle dá gana, non? Claro. Entonces a teoría é que eu, por exemplo, vou utilizar o meu péndulo, o trato que vou a ter co péndulo eu, porque cada radiestesista ten un trato co seu utensilio, é que se eu boto o péndulo non se move, significa... Agora móvese. O sea, non circula así. O sea, non se move en círculos. Ajá. Se queda nun lugar, iso vai a ser un non. Vale. E se move hacia a dereita, é un sí. Vale, perfecto. Temos aquí unhas tarxetiñas cos números de 0 a 9
Moi ben. Bueno, primeiro vamos a facelo rápido, entón o que imos facer é vamos a preguntarlle primeiro o péndulo, digo eu, porque así o facemos máis rápido, se o número vai a ser par ou impar. Unha cousa, unha dúbida que teño. Como está o 0, porque as terminacións veñen desde 0 ata o 9, o 0 considerámoslo número par. Número par. Non? Digo eu, Sí, digo, veña. porque Sí, claro, número é un par, número par. como tal. Atentos, amigos, porque Número par. imos ver se par ou impar. Se isto acerta, vai a ser a leche. E Sí. se non acerta, pois edito o programa e quita No, isto e eu que sei, no, sabes? a ver, hai que xogarse. Vamos a xogar. Non vas a quedar tan mal como Anthony Blake, eso está No, claro. pois por iso, porque bueno, aí vamos. Veña, Que imos ver. preferimos primeiro? Que lle preguntamos, vai a ser par ou impar? Que dixemos que se o péndulo non se move. No, pero hai que preguntarlle, vai a ser Pero par? espera, dixemos, pero vimos Non se move un non. Estamos Non se move un non. Estamos recompilando para a xente que nos está escoitando que Claro. vou narrar porque non o ven o que vai pasar. Se o péndulo non se move un non, e se o péndulo móvese é un sí. Por lo tanto, imos preguntarlle se é par ou impar. Imos empezar polo impar. Impar, veña. Veña. É impar entón? Preguntas ti, veña. Vai ser impar? Vai ser impar a terminación do gordo? Non se move. Ou seja, que vai ser par? Bueno, imos probar. Ah. Se non se move en par, igual xa deixo o rollo e non podo ser radiestesista. Vai así, isto é proba-error, imos aprendendo Ensayo, a utilizar... Podo devolveros os decimos que utilizar o comprei. pedo. Ensayo erro, ensayo erro. Entonces Imos ver. imos probar con pregunta. Vai ser par a terminación da lotería de Nadal? Está movéndose, como podedes ver, en círculos. Por lo tanto, teóricamente vai ser par. Vale, pois imos coller os números pares. Imos coller os números pares. Os números pares, lembramos que... Podo devolver os decimos todavía? Cero, sí, que, bueno, que agora, sabes o que pasa? Está todo pechado agora. Que xa non se pode... Xa non se pode, xa non podemos condicionarnos, Salud. non o facemos como Anthony Blake porque despois a xente Moita tiras a salud, comprar o moita salud. número que digo eu Claro. e despois escúpeme No, pero- pola calle, pero non ahora ten xa- sentido. a Ahora xa non cousa. ten sentido porque xa está todo pechado e xa está todo... Maldita doña Manolita. Entón, Imos ver. imos colocar aquí Estamos colocando, están nestes intres. Pablo os Sangiel números- colocando os os números pares. do 0, é dicir, temos en riba da mesa 0, 2, 4, 6 e 8. E se isto é finalmente certo, está entre estes números o a terminación do gordo de Naval. Entón, como vas proceder agora? Eu creo que imos poñer o péndulo en riba dos números directamente e no que xire vai a ser. Bueno, pues Se a ver. xiran dous, despois teremos que facer unha comprobación de- non un desempate. A ver, ou seja, que vai Que eu conste que vou ir narrando o que ocorre mentes Veña. tamén o van Veña. vendo polo vídeo podcast. Veña. No 0, iso non se move nada o 0. Teóricamente no 0 non parece que vaya, porque se non se moviera que non, no 0 non se move. O 0 está desbotado. Cuidado que no 2 está xirando. No 2 está xirando o rollo, No 2 xira. Sí, está xirando. No 4 non se move. No 6 non se move. Cuidado. E no 8, cuidado que no 8 está movéndose un pouco, Móvese. Veña. Móvese un pouco, Imos está ver. entre o 2 e o 8. No 2 móvese moito máis. Moito máis. Amplía moito. No 6 non se move. Está poñendo riba do 4 non se move. No 0 non se move, está claro que segundo péndulo imos Estamos entre o 2 e o 8. e agora acaba de retirar Pablo Sangiao o 0, o 4 e o 6 e queda o 2 e o 8. Imos ver se coñecemos cale a terminación do número. Cuidado que como saia mañá e ril. Imos. a ver. Imos. Está movéndose moito no 2. O xiro é amplo, podedes velo no vídeo Moita podcast. enerxía, aí hai moita enerxía. Aí o xiro é amplo. Imos ver que pasa. Vai deixalo caer sobre o 8. E sobre o 8 o xiro agora non existe. Queda. Imos probar outra vez. Imos probar outra vez. Temblequeo Imos un probar poquillo, outra vez. pero... A ver, parecía que quería. Es que no 2 móvese moitísimo. Móvese tolo, hai moita enerxía aí, tío. No 2 móvese. Vai a ver auga no No 2. segue. E no 8. Vai a ver petróleo no 2, hai No petróleo. 8. No 8. No, Queda aí. no. Vale, temos gañador. Bueno, A miña aposta para o número para o número de terminación da lotería de Nadal de hoxe é que o gordo vai acabar en 2.
Atención, porque isto dixémolo no como que non. O mellor non serve de nada, pero quedanos 3 minutos para rematar Se non acertamos que todo o mundo pense que a ciencia di que isto ten a mesma fiabilidade co azar. Sí, pero Pero se acertamos. non hai tempo. No, se acertamos, prepárate para mañán para primitiva e para Euromillones. Claro, iso é certo, porque hoxe xa non dá tempo a mercar nada, Claro. pero xa está todo pechado, xa están pechadas as administracións e xa se devolveu toda a lotería de Nadal. Sí. Pero se mañá, Para dos Reis, para a lotería de Reis, cuidado, Bueno, xa probaremos. como isto saia, como isto saia. en especial fin de ano, facemos a da lotería de Reis, que aínda lles queda tempo Para comprar, Para mercar. sí. Veña. A ver que pasa. Pero en principio, segundo Pablo Sangiao, e o como que non, porque nos Segundo facémonos... péndulo. Segundo péndulo de Pablo Sangiao. No traslademos o segundo tema, segundo péndulo de Pablo Sangiao. E nós, como estamos con el ao 100%, segundo como que non, a terminación do número da lotería de Nadal dentro dunhas horas vai ser en 2. Que enerxía tiña eso, E iso aparte movíase moitísimo. Eu creo que xa veremos o que ocorre, pero merece un aplauso Pablo Sangiao por a que acaba de facer. O 2. Ai, Graciela Carlos, acabas de ser testemunha dun momento máxico, no, como que non, que veremos se Non ao me mires final... así. No, que ten. Bueno, grazas por vir, grazas por Grazas estar a vos connosco. por convidarme. Tivemos moitos problemas técnicos que non se puideron ver afortunadamente, pero tardamos moitas cousas. Bueno, hoxe foi un día complicado. É un placer que xente como Graciela estea connosco e sempre cun sorriso, que así dá moitísimo gusto facer O as gusto é cousas. meu. Queda unha cousa que estás poñendo, a ver, isto que é? Ai, a ver, sube, The The Rapans. Encantado que viñeras, claro que sí. Un aplauso para Graciela Carlos, nos estamos encantados. E o señor que está detrás dos controis técnicos dos últimos programas, esperamos velo, o mellor vémolo tamén dentro duns días, no especial de fin de ano, facendo outras cousas. Un forte aplauso para Óscar Limón, grazas. ¡Ese limón! Dani Lorenzo, Alberto Cuña, Pablo Sangiao, unha aperta grandísima para Alejandro Martínez Pini, para Fran Rodríguez, Pepe Capelán estivo connosco tamén, e o aplauso da noite para Graciela Carlos, que ademais prometeu que dentro de uns días vai aparecer en Lagulet disfrazada. Non hai mo recoñecer. E sen recoñecela. A ver que ocorre. Limón, coa música imos rematar, pero imos rematar con música en directo. Por certo, imos dicir que temos unha estrea de algo que vai soar dentro duns meses. Ele Dani Costas e ven facernos unha primicia pero con meses de adianto. Isto díxome que non vai sacalo mínimo ata o verán. E témolo hoxe aquí, no como que non. Un fortísimo aplauso para Dani Costas, que nos interpreta ella. Andar, no le hace falta. Ella conquista el mundo con sonrisas al azar. Ella me salvó de alguna forma, sin saberlo yo recuperé la libertad. Me llenó de vida, me arrancaba las sonrisas cuando más abajo estaba. Con su abrazo me curaba. Ella, con una mirada todo lo arregla. Ella, si me besa al cielo ya no se cierra. Si me besa al cielo ya no se cierra. Ella marca la clave, esa que no sé seguir. Soy yo el que tropieza si ella empieza a huir. Me acaricia el pelo y le da por dormir. Ella no se imagina
lo que me hace sentir. Me llenó de vida, me arrancaba las sonrisas cuando más abajo estaba, con su abrazo me curaba. Ella, con una mirada todo lo arregla. Ella, si me ves al cielo ya no se cierra. Si me ves al cielo ya no se cierra. Me llenó de vida, me arrancaba las sonrisas cuando más abajo estaba, con su abrazo me curaba. Ella, con una mirada todo lo arregla. Ella, si me ves al cielo ya no se cierra. Si me ves al cielo ya no se cierra. Ella, con una mirada todo lo arregla. Ella, si me ves al cielo ya no se cierra. Si me ves al cielo ya no se cierra.